Hoxe estamos aquí no Carballiño e temos a oportunidade de disfrutar dunha proba de mountain bike de carácter internacional, con categoría UCI. É unha proba que transfire ao ámbito autonómico, ao ámbito nacional e ten categoría de proba internacional. É unha proba que, como sempre, recuperamos desde fai 2 anos que non a facíamos, este ano é a 11ª edición, enrolámonos na Volta Ciclista Galicia e temos a oportunidade de facer a primeira etapa de 4. Despois vai ser en Lalín e en Melide e nós damos o pistoletazo de salida á Volta Ciclista Galicia, que é o evento que agroba aos 4 días, desde xoves hasta domingo. Pois imaginamos, xa estades vendo 300 ciclistas que veñen aquí ao Carballiño de nivel internacional, xente de fora, franceses, belgas, de todos lados, e aparte a Unión Ciclista Internacional. Isto supón pois vender Carballiño no exterior, que o que queremos é que se coñezca. Estamos aquí na Praza de Veracruz, estaban todos dicindo moita xente que veo a primeira vez que ve a Carballiño e ve a praza e impresionalles. A verdad que esperemos van a salir agora os corredores e a ver se sale todo ben e non hai ningún percance, pero para Carballiño supón, pois eso, a nivel turístico e deportivo, unha importancia moi grande polo seu nivel que vai ter a proba a nivel internacional. A proba, pois contamos con campeóns de Europa, con ciclistas profesionales, a participación é do mellorciño que hai hoxe en día en España, pouco máis que añadir, o sea, disfrutar a proba, animamos a todo o mundo a que disfrute deste evento que nunca se fixo no Carballiño, facía 20 anos que non se celebraba a Volta Ciclista a Galicia e nos a retomamos como parte da organización, a disfrutar dun día de mountain bike e de xente polos montes.